Pregunta Mario Domínguez, ou máis que unha pregunta, pois é unha opinión súa, dice que lle gustaría que se recuperasen actividades cos colexios da cidade para o descanso ou antes dos partidos, tipo a mítica lona con puntos de 1 ou 10 ou partidillos de 3 contra 3. Que vos parecen estas iniciativas cos colexios? Sí, home, nos colexios que duda cabe que hai unha gran canteira e podese retomar, ao mellor esas cousas están medias abandonadas porque ao ser unhas directivas pequenas como foron hasta ahora, pois non había moita xente con dedicación. Nós, como dispoñemos de muchísima xente disposta a axudar en todos os terrenos, eso pode ser unha boa iniciativa, duda cabe. E hai outra en relación a eso, que neste caso é de Terry Andrade, que dice que sería boa idea facer un concurso entre os escolares para renovar o himno do clube. E que o que aí está moi desfasado, Neso que andamos. en castelán e que se faga en galego. Hai unha cousa que queremos deixar constancia. O Club Deportivo Ourense en esta temporada vai cumplir 60 anos. O himno de Club Deportivo Ourense é unha tradición. Entonces sí, é unha tradición, é un clásico. Entonces nós queremos conservar ese himno de Club Deportivo Ourense porque nos leva acompañando moitas tardes de fútbol no Estadio do Couto. Eso non implica que non teñamos ideas de que modernizar, non deixar ese himno, sino que entidades e persoas que se dedican a música, que teñen un pouco de tal, que participen con Club Deportivo Ourense para sacar pois outra versión digna. Sería, bueno, se me ocurre agora de repente, o mellor digo unha tontería, pero hai un afeccionado musical presente nas gradas do Couto moitas veces, que ademais ten promocionado a Clube Deportivo Ourense ao longo da historia, que Josi, los Suaves, o primeiro que me ven á mente, non? Que decir, os Suaves moi identificados con Clube Deportivo Ourense. É un dos que temos en mente, bueno, sí, para falar con ele. Mais preguntas que trasladan os seguidores de Clube Deportivo Ourense. Por exemplo, Mario, unha liña do que explicabades antes, Mario Domínguez, penso que debería facerse unha asamblea na que sexamos partícipes todas as persoas que quieran aportar algo e facer unha fronte común entre socios, afeccionados, directiva. Al fin e ao cabo, os socios e afeccionados somos os que máis sabemos como nos gustaría que fose o campo do Couto un domingo e que actividades podrían argallarse. Tamén unha opinión que engadir a todo isto que estamos dicindo. Nos hemos manifestado desde un principio que vamos ser transparentes, pero tamén hai cuestión que a nós se nos escapa. Falar dunha asamblea de Club Deportivo Ourense non nos corresponde a nós, sino que lle corresponde aos accionistas, que son os que teñen que tomar esa decisión. Merchandising, podría xerar ingresos unha tenda do clube con venta por internet e tendo unha empresa encargada de elaboración do material que podría dar beneficios. Outra idea que aporta un afeccionado. Esa é unha das ideas que temos nós, precisamente ayer estuvemos dándolle un pouquiño de voltas a eso e pretendemos poñer unha tienda de Club Deportivo Ourense para vender camisetas e artículos relacionados co club e andamos buscando un local polo casco vello, que é onde debe de estar, no casco histórico, é onde debe de estar unha tienda de Club Deportivo Ourense. Algúnha pregunta máis que recollemos, Silvia? Marcos Pandado, por ejemplo, pregunta qué imaxen lle van a dar ao clube para que sea máis creíble tanto para os aficionados como para o resto de clubes da provincia. A imaxen? Pois unha imaxen de seriedade, de dedicación, de unha persona moi cercana sempre aos aficionados, aos socios e a todo o mundo que queira interesarse por Club Deportivo Ourense, saber o que queiran, estará todo a disposición dos socios e que sea un club serio, que non sea o club de la comedia. Di Javi Taboada Valdés, mellorar a estrutura organizativa do clube, hai que pensar que fai falla xente que traballe para o clube, non estaría ademais un xefe de prensa, unha tenda oficial, este tamén volve sobre esa idea, un convenio co actual Seque Sport, que é a que vende máis produtos. Bueno, xa hemos falado de que queremos que Club Deportivo Ourense como club histórico teña unha tienda oficial onde se vendan as camisetas, onde se venda merchandise, onde haxa un contacto coa xente. Temos que aproveitar o tirón que ten Ourense desde o punto de vista termal para que os turistas tamén coñezcan o Ourense Deportivo. A estrutura do club presentarase mañá
vai haber áreas específicas con persoas que se van a dedicar a ter o contacto diario coa xente. Vai haber, ou pretendemos que haxa, un área de comunicación donde se van a dar as noticias. Pretendemos que haxa un área de redes, internet importante. Club Deportivo Ourense tense que meter nas redes, ten que estar aí, porque... A vista está... Facebook ou Twitter, que aparte da página web. Estas preguntas que estamos recollendo son precisamente a través da rede. Están levando moi ben algúns aficionados de Club Deportivo Ourense, os que a temporada pasada, por exemplo, en tempo real daban os resultados de prácticamente todos os partidos en calquera campo de terceira división. E vai o afeccionado por diante da iniciativa, aficionados, foi por diante como da nos lo dicen aquí unha das preguntas a través da página web clubdeportivoourense.net, que leva un aficionado e a verdade é que ten un mérito increíble. Aparte das páxinas que xa hai de Club Deportivo Ourense, que lóxicamente nós desde aquí agradecemos esa dedicación, ese traballo que están facendo dentro das redes sociales. Club Deportivo Ourense vai ter unha páxina oficial donde aí pode participar todo o mundo que queira, esta aberta a participación de todo o mundo. Eugenio. Sí, Pablo Carballo dice: eu sempre apostei porque os clubes se achegaran o que un día foron e cada vez está perdendo máis, é dicir, un deporte popular e familiar. Hai que fomentar que as familias se fagan socias enteiras, que os rapaces máis novos, como xa din outros compañeros, teñan facilidades e incentivos para ir ao couto. É dicir, busca que sexa un equipo de familia, non de... Efectivamente, pois nos, por exemplo, plantexamos que os rapaces hasta 12 anos non paguen ningún, co cual encantaríanos que foran co pai, se vai a nai tamén, pois un extraordinario, toda a familia, e que ao final do partido merendaran ou durante o partido ali tomaran un refresco, sería algo extraordinario. Claro, que é o que dice tamén Pablo, dice que ademais dos 90 minutos ideal sería que o partido durase máis, magostos, churrascadas, concertos nos que os socios tomemos parte. Eso é o que nos apunta Pablo Carballo. Xa, bueno, houve unha experiencia similar ao ano pasado, que saliu moi ben. Quero dicir, falando da experiencia do ano pasado, que foi a festa que se fixo coincidindo co partido de Racing de Ferrol. Esa festa foi organizada, os que estuveron ali participando, vivindo de cerca, foi organizado por o actual director xeral do Club Deportivo Ourense. Máis cousas, por certo, o comentamos tamén moi por riba, hai un ouvinte, Felisuco, que di que para empezar non estaría de máis, o fai con unha certa ironía, limpar o estadio, que xa o comentamos ao comezo do programa, que non estaba no seu mellor momento. Unha pregunta máis para rematar, porque estamos xa fora de límite, non van a entrar todas as preguntas, pero esta tamén me parece interesante. Mario di que unha das cousas importantes, aunque tamén complicada, sería percurar que os partidos do primeiro equipo non coincidan en horario cos equipos ourenses de terceira preferente, que é complicado, xa o sabe, pero que... É complicado porque, bueno, os horarios marca a Federación de Fútbol e aí pouco temos que facer. Bueno, pois... Además, hai moitos equipos na provincia, complicado. Vos emplazamos a un novo café cando arranque a Liga, tamén xa co presidente do Clube Deportivo Ourense, e animados tamén un pouco pola repercusión e polas preguntas dos seguidores do Clube Deportivo Ourense a través das redes sociais, e máis particularmente da páxina en Facebook do Clube Deportivo Ourense, pois a intentar tamén trasladar todas estas cuestións, seguir mantendo ese contacto que permita seguir mantendo a ilusión e xerar unha expectativa o mellor posible para un clube que está chamado a repercutir no deportivo, no social, no económico na cidade de Ourense, que tanto necesita tamén pois deste tipo de iniciativas e que se manteñan. Moita sorte. Moitas gracias. Gracias, José Luis, gracias, José Ramón. Continuamos en Ourense na Onda, continuamos en Onda Cero.